Foi o máis rápido no circuito da Pastoriza e acadou o quinto volante de deputación de Lugo. Un sono que levo perseguindo moitos anos, era a cuarta vez que me presentaba, e bueno, a terceira non foi, pero foi a cuarta vencida. Moi contento. O premio é unha praza para correr no Rally San Froilán. Finalista correrá el Rally San Froilán del año 2016 con todos os gastos pagados en un Suzuki Swift de la Copa e, además, pues, recibirá Junto con o segundo e o terceiro, unha formación multidisciplinar en materia de competición. O segundo e o terceiro clasificados quedan en reserva como pilotos suplentes. Pedrin fai 4 anos probar este ano, fixémon un compañero que viñera hasta aquí a probar e a pasar, vean. E a verdade que é unha alegría haber chegado á final, é poder ser segundo e nada moito máis. O resultado é o mesmo que o do ano pasado, entonces dame algo máis de ánimo para ter un coche tamén para de carreiras e haberá que estrenalo xa, non, non podo aguantar. No proceso de selección participaron 185 aspirantes dos que saíron os finalistas. Durante tres días recibiron formación específica para afrontar as probas cronometradas. De los 28 finalistas que había, ha habido diferencias de milésimas, o sea que entre unos e outros para poder pasar a la, a la, gran final. Nesta gran final competiron sete pilotos que oderon todo o volante. Malia persegueron o mesmo o compañeirismo imperou ata o último momento.